Os 1.700 contagios rexistrados en Galicia nas últimas 24 horas confirman que a pandemia está sen control no noso territorio. Tanto é así que, tras a reunión do Consello da Xunta, o presidente anunciaba que nos vindeiros días se tomarán medidas máis restrictivas. Non é descartable que nos próximos días teñamos que intensificar medidas. O fixemos en Arteixo, o fixemos en Viveiro, o fixemos en Xinzo, e, por tanto, non é descartable en ningún caso que teñamos que ampliálas a boa parte da comunidade autónoma. Alberto Núñez Feijóo asegurou que o adianto do toque de queda é unha das medidas que máis podería axudar na loita contra o avance do coronavirus. Por iso, lamentou que dende o Goberno do Estado se rexeite a posibilidade de adiantalo. E tampouco lles oculto a sorpresa e a frustración de comprobar que o Goberno de España nos impide traballar coas ferramentas que necesitamos e un erro que estamos pagando as consecuencias de esta falta de rigor, xa non na xestión da pandemia, que de eso xa se dimitiu, senón, polo menos, de confiar nas autoridades delegadas que somos as que temos a responsabilidade, dado que o Goberno se declarou irresponsable. Adiantar o toque de queda sí, pero confinamento xeneralizado non. O presidente autonómico confía nas medidas actuais para afrontar esta terceira vaga. Creo que temos que intentar evitar un confinamento global da poboación. E o confinamento é a última decisión cando xa non queda ni unha outra decisión por tomar. Creo que o debemos de evitar. Por tanto, sigo pensando que o confinamento debe de ser evitado e que se cumplimos as normas que temos, non necesitaremos o confinamento. Iso si advirte de que nos agardan días complicados. Estamos falando de vidas que poden ser as nosas, as de calquera persona que estamos aquí nesta sala de prensa, que poden ser as dos nosos pais, que poden ser os nosos familiares, aínda que o número de pacientes poda ser superior é por dúas razóns. A primeira, porque evitamos máis mortes que na primeira ola. A segunda, porque diagnosticamos a moita máis xente e a tratamos. E a terceira, porque ampliamos o número de camas UCI e o número de camas en hospitalización. Núñez Feijóo presentou tamén un novo plan de axudas para a hostalería e os autónomos. Asegurou que a nova liña de financiamento terá unha dotación de ao menos 50 millóns de euros.